Sí, que claro. Porque aí xa podes ver na tele. Vale o ver feito por personillas, como a nós, como a eles, como a nós. E, bueno, pois queríamos que coñecerades a xente que vai estar por aí. Así que, para empezar, se queredes, vamos dicir quen vai actuar. Se queredes. Queredes? Sí. Non, xa verás como ahora sí que queres. Bueno, pois eu, xa me vedes aquí. Alguén sabe que personaxes son? Velma, Scooby-Doo. Casi. Son Vilma. Eu chamo Noelia, por se alguén non sabe. Como a mí. Tamén vai haber un Xavi, que vai ser un chico que se chama Miguel. Vai haber un Scooby-Doo, claro que sí. Vamos a ver a un Scooby-Doo. E aquí Miguel. E bueno, irmán de Dani, Juan, que fai de Pedro. Pero además dos chicos, tamén temos algunha chica, claro. Temos aquí a Marta, que fai de Daphne. A Inés, que fai de Lucía. E a Rita, que será o noso aldeano. Tamén unha sorpresa, pero esa terá que ver escoitando a obra. E bueno, se agora estades tranquilos... Pero falta policía. Falta policía? Sí. Non hai policía. Claro que hai policía. Como non vai haber policía? Por favor, a nosa policía. Non podía haber orden sen a policía. E ahora que está aquí xa podemos estar en silencio, ¿sí? Sí, non vos vexo convencidos, que sí. Chicos, sí ou non? Sí. Vale, pois entón agora despedímonos e vemos